moitísimas grazas de corazón que esteades aquí hoxe con nós, pois para aprimorar un poquinho máis o galego, para ter o galego como protagonista. Debemos falar de normalización cultural e non só de normalización lingüística, porque a normalización cultural vai traer a normalización lingüística. Invertín na cultura galega porque é o meu ser natural, nunca me plantei por que isto, se vai comigo. Non facemos chistes sobre cousas que non coñecemos ou que non están de moda, digamos, ou das que non se fala, non? Se existía ese chiste é porque dalas vías en galego. Eu tiño unha heroína que non era pra chutar. Falábanos a lingua e sentíamonos tan grandes. Abrímoslle a porta, deixámola entrar. Arale, ameite tanto, tanto, arale. Vamos a xenerar unha colección co nome da escola DVD para cativos, para que as escolas galegas teñan banda deseñada feita por galegos e galegas en galego. Darlle o like e suscribirse. Por qué? Porque se lle damos o like e suscribimos a todo o contido que vexamos en galego, gústenos máis, gústenos menos, primeiro, estamos adestrando o noso algoritmo, segundo, estamos lle inflando o peito á xente que crea ese contido. E comecei a darme conta que o espazo que ocupaba xeográficamente Galiza modulaba, bueno, estaba atravesado por un idioma que modulaba a miña presenza no mundo e a miña actuación tamén no mundo. E lamber a sardiña pensando en ti. Como é? E lamber a sardiña pensando en ti.